En xeral, no Salnés reprodúcense os resultados que deixou a xornada electoral de onte en toda Galicia. O Partido Popular gaña en todos os concellos con dúas excepcións. A illa mantense fiel ao PSOE e o BNG dá sorpresa no Grove. Na comarca acadaron 39.479 apoios, case 4.000 menos que no 2016. Hace tiempo que en Vilagarcía el PP no sacaba unos resultados tan buenos. Una vez más, pues se respalda la gestión del presidente Feijóo durante estos 11 años pasados, y yo creo que especialmente se respalda la gestión sanitaria que se hizo en esta crisis. Os 10 escanos que conseguiron na provincia de Pontevedra permiten a entrada da popular Vilagarcía Elena Suárez, número 10 na candidatura pontevedresa. Me comprometo desde hoy, desde esta hora, a transmitir cualquier sugerencia que haya desde la comarca de Vilagarcía al Gobierno de la Xunta de Galicia. O sorpaso do BNG en Galicia tamén se deu no Salnés. A parte de ser a forza máis votada no Grove, os nacionalistas situáronse como segunda en prácticamente todos os municipios. Só non o conseguiron en Meis e Cuntis. Monse Prado, número 2 da candidatura por Pontevedra, repetirá como deputada no Pazo do Hórreo. Estes resultados contrastan cos conseguidos polo Partido Socialista. Poucas alegrías conseguiron máis aló do triunfo na Illa da Rousa. Relegados a ser terceira forza en Galicia e na comarca do Salnés, abren agora un período de análise interno. Julio Torrado, número 4 na candidatura socialista por Pontevedra, volverá a estar no Parlamento. O Partido Socialista tivo un resultado non esperado e malo, sin paliativos, e, por tanto, debemos de reflexionar e pensar para aprender sobre o sucedido. É certo que na comarca tivemos un resultado no que é o plano medio, algo mellor que no resto de Galicia, particularmente en Vilagarcía, onde subimos ata 3% con respecto ás últimas eleccións, pero eso non quita un resultado negativo e non fai grandes diferencias con respecto á valoración xeral. Outro varapau da xornada electoral foi o que levou en común. A coalición de Podemos, Esquerda Unida e Anova queda fora do Parlamento esta lexislatura.